A Confraría de Noia solicita xunta unha parada biolóxica xa que os bancos marisqueiros rexistran unha elevada mortaldade do berberecho e a ameixa xapónica. Tras analizar os bancos marisqueiros, revelouse un 81% de mortaldade do berberecho e un 54% da ameixa xapónica. Estes datos, sumados á morte do 77% da cría do berberecho, fixeron que a Confraría de Noia tomara a decisión de suspender o reinicio da campaña prevista para o próximo luns. E, bueno, dos berberechos e a ameixa que quedaban, despois de ser extraídos os outros, pois había un 81% de mortandade de berberecho, un 81% de berberecho e un 54% da ameixa xapónica. E incluso, todo é grave, pero o máis grave é que o 77% da cría nun comercial pois tamén nos morreu, o cal condiciona a campaña vindeira, non? É que os bancos marisqueiros de Noia rexistraron un nivel de salinidade en cero durante varios días, un problema grave que pon en risco a próxima campaña. Por iso, a Confraría solicitou á Xunta unha parada biolóxica subvencionada de 2 meses. Pedimos unha axuda biológica á Xunta 2 meses, porque, bueno, se non habería unha sobreexplotación e tiríanos para 10 días ou 15 de traballo, e, bueno, sería un desastre, ainda máis para a campaña que ven, porque quitarían os reprodutores xa para desovar, e, bueno, habría unha sobreexplotación, por iso optamos a Xunta Xeral, onte tivemos unha reunión de pedir unha axuda biológica pola, bueno, desastre, pola baixada de salinidade que hubo. Incluso temos un aparato no Freixo, outro en Testal, que deron varios días de cero salinidade, é unha mortandade terrible, e por iso, bueno, pedimos a axuda de 2 meses biológicas para os mariscadores e mariscadoras, que desde... Explicaba o patrón maior de Noia que dende que levan a Confraría hai 21 anos, esta é a primeira vez que solicitan axuda ao tratarse dunha situación extrema.